É un centro de promoción social con actividades, pero facemos tamén esa labor a veces de asociación de veciños, que non a temos en San Valentín, se están dando de alta socios, xente nova que ven vivir ao barrio, que tamén o que interesa, porque xente que está no barrio xa de sempre está aguantando a sociedade, porque realmente 5 euros ao mes non é cara, e estamos cerca de 600 socios así no barrio, que son moitísimos. Marcamos unha diferencia de prezo e despois disfrutan do local, que temos unha axencia de lectura, temos un auditorio. Falando iso do 50 aniversario, sí que fixemos unha festa. A resposta da veciñanza foi moi boa, porque colaborou todo o mundo, cada un o que pode, pero colaborou casi todo o mundo, o 90% colaborou. Os locais comerciais todos, e despois a xente do barrio colaborou. 2 días de ledicia aquí no barrio. Sí que hai unión. A xente moi maior agora, entón entendemos que hai que recuperar esa mocidade que está vindo, que está comprando a primeira vivenda deles e que están en ventas por aquí, peleando, aguantando, como están aguantando todas as sociedades, porque sabes que tivemos temas de subidas de luz, de gas, de seguros, comunidades, todo. No tema da banca sí que intentamos facer fincapé no tema de que a xente era maior, pero despois eles marcan uns obxectivos de oficinas, que pecharon a de San Valentín. Despois tamén estivemos mandando algún escrito polo tema de que quedamos sin servicio cando marchou Mercadona. Aquí mismo aí atrás había unha pescadería, había 2 ultramarinos, había 2 carnicerías, un servizo de pan, e ora, claro, nos vemos sin Mercadona, sin un servizo. Ese é o noso traballo da asociación de veciños. E actividades, pois temos yoga, baile galego, temos bolillos, defensa persoal, artes marciais, un tema tamén de xogos de entretemento. Despois, todas as festas populares que hai por aí que temos, estamos facendo sempre algo, que é o magosto, temos as arpeiradas, temos o Día do Socio, que é con bola, por letras galegas tamén, igual metemos un pincho morún, e temos unha festa de langostinos. Os invitamos a todos e a todas que veñan ao CPS de San Valentín.